Ola, benvidos a Orixe e Calidade. No programa de hoxe falaremosles de labores preventivas contra o mildeu e tamén da adega familiar Don Olegario situada en Cambados. Comezamos. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. Es un producto de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. A viña atópase nun momento de elevada sensibilidade ao mildeu, polo que os expertos recomendan manter un nivel de máxima vixilancia. A máis dos tratamentos, hai outras labores preventivas que se poden realizar na viña. Disto falamos co técnico de campo Suso Paz. Nestes intres, os viñedos contan xa cunha vexetación de en torno a 60 centímetros con todos os acios visibles. O momento é delicado, xa que a viña está moi sensible ao mildeu e os expertos aconsellan ao viticultor manter o máximo nivel de vixilancia. O máis complicado sempre é o mildio. O mildio porque afecta directamente á produción, o sea, calquer outro hongo pois pódese corrixir máis ou menos, pero o mildio é complicado porque unha vez que se instale na planta xa hai pérdidas, se afecta ao racimo concretamente e sobre todo en ese trance hasta pasar a floración e hasta o cuaje, pois son momentos moi complicados, non? Donde unha flor se converte en un fruto e ese fruto crece continuamente, entón os tratamentos aí hai que axustalos e temos que andar un pouquiño finos en este estadio hasta pasar a floración. A pesar de que este ano temos humidade abondo, polo de agora non hai síntomas de enfermidade. Ademais, as chuvias de momento sempre dan unha tregua para aplicar os tratamentos precisos. A pesar do ano que é moi chuvioso e con cambios de temperaturas bastante tal, pois creo que estamos ben, porque además coincideu que as chuvias pois sempre deron ese respiro, non, para que a xente aplicara. Entonces é moi raro encontrar alguén que estuvera ahora mismo sin facer aplicacións, o sea, porque prácticamente no tempo sí que correspondeu así, non? No momento que acaban as chuvias, pois a xente fixe aplicación, volveu a chover, entón foi dando ese tempo, igual que está ocurrindo esta semana, non? Que despois das chuvias, pero bueno, como con temperaturas baixas tampouco hubo grande risco, pero bueno, coido que esta semana pois é unha semana tamén de facer outra aplicación, porque a chuvia así o non lo di, non? Prácticamente. Os técnicos aconsellan volver a aplicar un fitosanitario preventivo. En principio, teñen que ter en conta que sean preventivos, non? Se non hai infección, entonces non hai motivo para facer un cambio en este intres de un produto fitosanitario, senón que continuar co que se le ha feito hasta ahora, sempre a nivel preventivo, seguindo as instruccións dos fabricantes e as dosis e nada máis. O importante é que o tratamento chegue a todas as follas, sobrepasando incluso os bordes no caso das parras. Por exemplo, en parcelas donde
donde os sistemas de conducción pois ás veces non son todos estándar, porque aquí as fincas, o minifundio nos leva a eso, pois darse conta que ao mellor non se pode tratar un ancho de 4 ou 5 metros dun golpe, a pesar de que a vegetación é pouca e que poida parecernos a nós que os fitosanitarios chegan a ese estado, pois polos bordes nunca quedan tan tratados. Entonces, quero dicir que ao mellor que leven menos ancho de tratamento debido ás máquinas que temos, claro, e que volvan a aplicar polos bordes, o sea, porque ao mellor creen que están deixando a mesma dosis no borde e non chega, e aí pode haber problemas no futuro de mildio, non? De momento se leva bastante ben, estamos protegidos, pero bueno, non baixar a guardia, porque eso, estamos entrando nun proceso de floración moi complexo, donde si necesitamos chegar aí o máis sanos posibles. O estado da viña e a climatoloxía é o que hai que ter en conta a hora de planificar a aplicación de tratamentos con fitosanitarios. Pois o máis importante é ter en conta o tempo. Eso é o que nos condiciona sempre. O tempo máis o estado vegetativo, non? Si é antes da floración, se é despois da floración, si hai manchas instaladas de mildio na cepa ou non. Entonces é o que nos marca a nos para poder actuar a nivel curativo, a nivel preventivo, e despois, sobre todo, como está o tempo, si vai a chover ou non vai a chover. Entonces, eso tamén determina a aplicación. Non vamos a aplicar por aplicar. Si non hai humedade, se tratamos con bo tempo e sigo bo tempo, pois tampouco hai risco de mildio. Entonces, eso condiciona o noso tempo, sí que nos condiciona. E despois condiciona, por suposto, o estadio da planta e, sobre todo, se hai enfermedade ou non hai. Pero, ademais dos tratamentos, hai outras labores preventivas que son precisas para sacar a humidade da parcela. Entón, ahora mesmo, pois, o que estamos atendendo, pois eso, é ter as fincas desbrozadas para que haixa a mínima humedade posible, e pouco máis, sacando chupóns para evitar que haixa infección, sobre todo en partes baixas da planta, nos troncos, que se quedan brotes abaixo sempre suelen ser máis sensibles ao mildio, entonces ter os troncos limpios de chupóns, de brotes non deseados, e sobre todo pois, as fincas telas máis ou menos desbrozadas para evitar que cada día pois, que a humedade se marche canto antes. Arestora o número de acios que se ven apuntan a unha campaña normal, pero todo dependerá de como evolucione a etapa de floración. Hasta que pase a floración non se pode determinar nada. Que é o que vemos? Pois vemos unha serie de racimos pois, que nos pode levar a unha colleita normal, non? Cando digo normal, pois podemos estar en torno a 9, 10.000 kilos por hectárea, 11, é unha colleita normal. Agora que, claro, todo vai determinar a floración, se eso vai arriba ou non. No tocante a outros fungos ou pragas, de momento non hai incidencias, pero aconsellase manter a vixilancia. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. O albariño Don Olegario cambia de look este ano, alo menos a primeira partida da Anada 2012 que acaban de enviar a Ibiza. Esta adega de Cambados ten ademais outros proxectos para este ano, como é ampliar mercado no estranxeiro. No punto de mira teñen a Reino Unido e Alemaña, ademais de querer reforzar a súa presencia en México. Os clientes do restaurante Before de Ibiza serán os primeiros en catar a Anada 2012 de Don Olegario. Estes días a adega está a preparar este envío especial que inclúe botellas de 1 litro e de 1,5 litro da marca Don Olegario cun etiquetado diferente e exclusivo para este cliente e tamén do Mediapipa, os únicos albariños que figuran na carta do Before. Pois este é o mismo, é o Don Olegario, pero este, como é para o mercado de Ibiza, pois cambiamos o diseño. Como Ibiza, xa vedes, é un mercado moi juvenil e pois esperamos que isto pois axude ás ventas ali. E ademais nos queremos que este proxecto vai a largo plazo vai a ser moi rentable para nós. Agás esta partida, en Don Olegario van esperar ainda para sacar ao mercado a colleita 2012, unha colleita moi escasa, non creen que acaden as 40.000 botellas, pero sí de moi boa calidade. Foi escasa, a verdade que este ano foi un ano moi escaso e por eso este ano vamos a sacar un pouquiño máis, vamos a intentar demorar sacar a venta o Don Olegario, excepto o de Ibiza.
Pero eso sí, este ano vai ser un viño moi bo. A verdade que sí, vai ser un viño espectacular. Xa o 2011, o 2012, ha de ser bo. A calidade é precisamente o sinal de identidade dos viños de Don Olegario. A materia prima procede dun viñedo propio, algo máis de 4 hectáreas de cepas de máis de 30 anos, con uvas de variedade albariño certificadas ao amparo do sistema de produción integrada, o máximo nivel de produción ecolóxica sostible en Galicia. Nós como non podemos competir en cantidad, o que facemos é facer un viño de calidad. Nos para darle un valor engadido ao viño, pois a viña témola en produción integrada. A produción integrada é unha produción que te limita a hora de utilizar fitosanitarios e abonos. Nós non podemos utilizar os fitosanitarios que queiramos, nin os abonos que queiramos, estamos limitados. É como dicirche, é unha produción sostenible. Aquí en Galicia, co clima que temos, é moi difícil que sea ecolóxica, porque hai moita humidade e hai que tratar sempre. Isto é ecolóxica entre comillas, sabes? Intentamos que sea sostenible co medio ambiente. E por iso é un valor engadido ao Don Olegario. E coa uva deste único viñedo producen dúas marcas. A meirande parte vai para Don Olegario. Leva o nome do fundador da adega, Olegario Falcón, xa que nos inicios o viño que producía esta finca non levaba etiqueta era coñecido precisamente como viño do Olegario. O Don Olegario pois, é un viño monovarietal, elaborase coa uva daqui da finca, 100% albariño. É un viño que témolo en acero inoxidable un mínimo de 8 meses. Por exemplo, vendimamos en setembro e hasta maio e junio non sacamos ao mercado. É un viño que ten boa garda, que refírome que é un viño que estaba mellor incluso o segundo ano e o terceiro que o primeiro, sabes? Pois digo que agora é un momento espectacular para a colleita 2011. Para estar bebendo agora a colleita 2011. Mira, a prova delo foi que fai un mes a revista One Spectator pois dou uns 91 puntos ao Don Olegario. E despois tamén a Guía Peñín pois dou uns 92 puntos. En 2007 sacaron ao mercado Media Pipa, un vendima tardía que esperan volver a elaborar nesta campaña 2013. A mellor zona da mesma finca, pois collemos as mellores parras e fixemos 2000 litros deste viño. É un vendimia tardía, con madeira, estuvo madeira entre 3 e 6 meses en madeira de roble francés, despois estuvo outra vez en acero inoxidable. É un viño que non podemos sacar todos os anos, porque teñen que ser as condiciones adecuadas para poder elaboralo, e de momento só fixemos o 2007. Esperamos pois, poder facelo agora no 2013. Mira, o Don Olegario é un viño para tomar con apé solo, pois, con peixe, tamén con carne, pero o Media Pipa é un viño xa máis intenso, xa é un viño xa para tomar con carnes blancas, con arroces especiados, é un viño xa máis complexo, é un viño que é especial, non lle gusta a todo o mundo, porque a xente igual está acostumbrado a un albariño que sea moi fresco, moi tal, este é un viño xa que sabe máis a pacificado, é distinto. Don Olegario distribúese a través do canal Oreca. En 2006 comezaron a exportar o viño e desde entón dedican o 70% da produción ao mercado estranxeiro, principalmente Estados Unidos e Brasil, e o resto queda en Galicia, Madrid e nas localidades do Mediterráneo. Nos levamos exportando desde o ano 2006 a Estados Unidos. A Brasil levamos desde o ano 2010, en México empezamos no 2010, pero así poucas cantidades, e agora este ano vamos a retomalo xa a cantidades máis grandes. Despois estamos en Europa tamén, pero en Europa estamos en Suecia, estamos en Holanda, este ano, pois agora xa estamos desde a partir deste ano estamos en Suiza tamén. O noso obxectivo para este ano pois, sería estar no Reino Unido e en Alemania. A nivel nacional, como eso, hai tan pouca produción, pois a nivel nacional non estamos en todos os sitios onde nos gustaría. Estamos sobre todo en Barcelona, en Asturias, en Valencia, en Madrid, Ibiza, en Alicante, en Marbella e pouco máis.
e pouco máis, e depois en Galicia. En Don Olegario acompañan os seus distribuidores e importadores e tamén organizan catas comentadas e, ademais, desde hai uns anos aproveitan o enoturismo como vehículo de promoción, unha actividade pola que recibiron este ano a Q de calidade turística. A verdad que sí que moita xente igual que non coñecía o Don Olegario, gracias ao enoturismo, ven aquí á bodega, coñéceo, gústalle e pois xa o pide. Eso é moi importante. Ofrecen visitas guiadas, pero este verán, como novidade, permitirán ao visitante andar o seu aire pola finca. Este ano temos algo novo, que a xente que chamase visita ao teu aire, que a xente pois ven, colle unha copiña de viño, dá unha volta alrededor da finca, disfruta do entorno. Inaugurámoslo o 1 e 2 de xuño, xa que aproveitamos que é a xornada de portas abertas da Ruta do Viño. A nova xeración da familia de Don Olegario busca facer cultura de viño e con ese obxectivo complementa as súas visitas á bodega e o viñedo cun wine bar, unha agradable terraza entre cepas de albariño. O que queremos facer coa terraza pois é que o viño tamén chegue a xente xoven, que veña a catalo, a probalo, acompañado dunhas sabrosísimas tapas, con música en directo, uns concertos que facemos todas as noites. A terraza reabrirase o 28 de xuño cunha festa temática de Hollywood con alfombra vermella incluída. Isto será xa pro verán. Antes, o 31 deste mes, porán fin á tempada de bocados exquisitos. Esta última cea será realizada por Miguel Mosteiro e Rocío, de Cocina de mi abuelo. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Achegámoslles agora outras novas do sector. As rutas dos viños de Galicia celebrarán as súas segundas xornadas de portas abertas durante a primeira fin de semana de xuño, os días 1 e 2. Nestes días, 66 adegas das 5 denominacións de orixe protexida ofrecerán de balde visitas guiadas polas súas instalacións e degustacións dos seus viños. Haberá 4 pases de visitas o sábado, 2 pola mañá ás 11:30 e á 1 e outros 2 pola tarde ás 5 e ás 6:30. O domingo haberá o derradeiro pase ás 12 da mañá. A máis das adegas, 27 restaurantes das zonas ofrecen 2 menús especiais que se compoñen de primeiro e segundo prato máis sobremesa. Todo isto maridado con viños da denominación de orixe do territorio. O prezo final é de 25 euros por persoa con IVA engadido. Estes restaurantes tamén ofrecen menús especiais para menores de 12 anos a un prezo de 10 euros. En cada ruta haberá tamén rutas guiadas por vilas e concellos e visitas a enclaves como o Pazo de Rubiáns en Vilagarcía. Como gran novidade, o sábado ás 8 da noite celebrarase un concerto musical gratuito en cada unha das rutas. Na das Rías Baixas actuará o grupo Eladi e los Seres Queridos no Salón José Peña de Cambados. O Pazo de Rubiáns en Vilagarcía acolle o vindeiro martes a partir das 4:30 da tarde a primeira xornada de enoturismo Pazo de Rubiáns. A Asamblea da Ruta do Viño Rías Baixas aprobou esta semana esta primeira xornada que irá rotando por distintos enclaves da comarca do Salnés. Está previsto que asistan en torno a metade dos integrantes da ruta, entre eles o Consello Regulador da DO Rías Baixas, a Deputación de Pontevedra, Turismo de Galicia, un turoperador, un guía especializado en enoturismo, Martín Codas e o Pazo de Rubiáns. A xornada será un foro do sector vitivinícola, con presencia de entidades públicas e privadas para traballar conxuntamente na mesma liña e lograr que o enoturismo despegue no Salnés como un dos principais atractivos da comarca. O Consello Regulador da DO Rías Baixas presentou esta semana no Instituto Cervantes en Dublín o libro do seu 25 aniversario, El vino del mar, acto no que tamén se cataron 2 viños desta denominación. Ademais, celebrouse unha cea no exclusivo hotel The Market, presidida polo embaixador de España en Irlanda. Neste evento participaron 25 relevantes periodistas irlandeses de prensa, radio e televisión, especialistas en gastronomía e viños, que conducidos pola sumiller Lisa O'Doherty, comprobaron a maridaxe con 6 viños de Rías Baixas. Con motivo deste 25 aniversario da DO,
Entregóuselle ao presidente de Irlanda, Michael Higgins, un exemplar do libro El vino del mar e unha caixa de viños desta denominación. Fracasaron os 2 primeiros actos de conciliación entre produtores e adegas por impago de uva da vendima de 2011. Os adegueiros chamados non se presentaron e agora será a Xunta de Galicia quen organice un arbitraxe. A mesa de seguimento dos contratos homologados pola compra e venda de uva na de Rías Baixas recibiu en abril 3 reclamacións de viticultores por problemas coas súas adegas. 2 casos son de impagos e un terceiro por discrepancias sobre detalles do contrato. Este mes convocáronse 2 actos de conciliación entre as partes, pero a ningún deles acudiron os representantes das adegas. Os casos pasaron agora a mans da Consellería de Medio Rural e do Mar para que active o mecanismo de arbitraxe. No caso de esgotarse a vía administrativa, os afectados poderán acudir á xudicial. Pois ata aquí chega o programa de hoxe, xa saben que Orixe e Calidade volve o vindeiro xoves. Ata entón, disfruten da semana. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. Es un producto de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon.